andamos, abogado? Virxe Santa. Está vostede en... Diga sen medo, chegou a vida hippie en pelotas. É o espectáculo máis impúdico e desagradable que vi na miña vida. Pois isto non é nada, abogado, isto é só o comezo. Que quere dicir? Imagine vostede un programa de televisión de escasa audiencia e pésimo gusto. Iso xa existe, chámase Air Galicia. Naturalmente, pois agora imagínese ese Air Galicia con todos en pelotas. Que lle parece? Air Galicia en pelotas. É a mellor idea. Non o vexo claro, como non sexa un pouco máis explícito. Máis explícito, abogado, imposible. Pero se quere yo aclaro. Alfredo desequilibrado en pelotas. As lerchas. As dúas, víbora e porcona en pelotas. E o camioneiro? Naturalmente en pelotas tamén. Que noxo, non? E as miasmas pubescentes Becky Costoña en pelotas. E o Ayla Leile e os supercalifragilísticos, abogado, todos, abogado, todos en pelotas. Que lle parece? Pois verá, vean, paréceme un dos seus fantasiosos proxectos que nunca se materializan, como o Camiño de Santiago en pelotas, ou a Cidade da Cultura en pelotas, ou o Telexornal en pelotas, etcétera, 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 etcétera. Ai, sí, pois non apure tanto, e mire para vostede. Coño, todo pelotificado. Naturalmente. Pois non entendo. Porque o programa xa comezou. Donas e cabaleiros, hoxe, unha Air Galicia especial en pelotas. Pelotas. Sí, de verdade, un Air Galicia en pelotas. Manda carallo, Trotsky, que vergonza. Andar na ruta espido. Quen me mandaría a min facerlle caso a aquela cocoguaya cando me dixo: bebe colacao, mi amor, que te dá fuerza para serme el amor. Amor. Quedei frito, Trotsky, frito. Rogaronme e levaronme todo, ata os calzóns. A culpa é miña, por parvo. Quen me mandaría a min meterme? Que necesidade teño eu de andar a aventura a lo loco con aquelas albano kosovaras? A partir de agora, alterne homologado, tipo Club Ladies ou Levinsky. Home, mira, outro en pelotas. Ante todo, a solidariedade cos afectados. É sagrada, Trotsky, voulle parar. Suba, amigo, suba. Moitas gracias. Pero se vostede é... Sí, miasma, son eu, Avellán. Señor Avellán, a vostede tamén lle botaron droga no colacao? Así de veces, pero este non é o caso. E logo que fai co cuo aire polo mundo adiante? Por convicción. Ah, normal. Non me dé razón como os idiotas. Cando digo por convicción, quero dicir que nunha crenza profundamente meditada de que este Estado é o mellor para a humanidade. Sí, sí. A verdade é que así ándase ben tan solto. E dá un gustiño cando pasas por algunha pista de gravilla, que che fai aquí un rascor atrás. Sí, señor. Eso non son máis que dúas das innumerables ventaxas que ten andar en pelotas. Bótate aí a dereita no cruce. Non, que voume da ruta, non podo. Faime caso. Pero é porque onde imos? O Parlamento. A esta iniciativa miña hai que darlle un empaque institucional. E eu apoio esa moción, claro que sí, señor Avellán. Porque cando unha lei é xusta, hai que defender a morte. Ella, ao Parlamento de cabezas. Que a política é, sobre todo... Un permiso. Buenos días,
a todos, señoría. Gracias. E non lle dá vostede vergonza. En absoluto. Non se dá conta de que se está retratando diante de toda a ciudadanía. Que me di? Por onde nos ven? Aí está, aquí o vega. Está ali a tele, está ali, sauda. Pois mira, estou na televisión co pirolo ao aire. Hoxe non vai recoñecer un médico, sin dúbida, de entrada. Non se pon encarnado por nada. Home, señor presidente, non hai motivo, unha cousa natural. Vostede tamén chegou ao mundo en pelotas, non chegou de corbata. Me guardo aquelo de manda na Habana, pero a verdade é que ven a conta. Aí estivo fino, carallo. Vostede ten un inmenso problema. Home, problema segundo se mire, que as mulleres toleran moito con esta tranca. Que lle parece, señor Quintana? Xa lle dixen antes que era un auténtico tesouro. Oye, quieto aí, Quieto aí, pajarito, que te vexo vir, Quieto aí, a mí respétame, Señor presidente, gustaríame saber a súa opinión. Que lle parece ese... Que vostede simplemente cuarto imitable. 2 tercios. Muchas gracias, señor. Muchas gracias. Bueno, pero eso non importa. Vamos a deixar o tema. Nos traemos hoxe esta Cámara un asunto serio. Gustaríanos propoñer aos señores diputados que por lei obriguen a todos os galegos a andar en pelotas. Que lles parece? Inteligente proposta. É que o fagamos todos xuntos. Sí, como hermanos, natural. Pois veña logo, todos en pelotas, amigos. Sí, alegría. Extraordinario, fantasioso. Sí, señor. Te quiero ver. Grande. Pero ti biches ao porco do meu home e o vello verde do caseiro en bolas diante dos políticos. Ai, que me dan a volta. Desde la frente a la bajeta para que el demonio se me meta, É o peor que lle fixeron caso, miña Pero filha. que teñen na cabeza estes que mandan agora para facerlle caso a estes dos? Dijo eu o que teñen na cabeza, dijo eu, muller. Teñen que queren que a xente lle dé os votos, e din o que nós queremos oír. Ai, que democracia de tócame roque, miña filla. Se ainda viviramos nun país como Noruega, incívico, pero por desgracia os galegos somos un país moi respetuoso das leis e tomámolas todas ao pé da letra. Ainda así, dubido moito que a xente se poña en bolas pola rúa. Que xa o que te pensas, que burriña que ignorante? É que sencilliña eres, miña filla. Xa andan todos en pelotas. O que oes? Non te podo creer. Cando viña pa aquí, todos en pelotas. O carteiro en pelotas, o electricista en pelotas, e o bombero en pelotas. O bombero, Virxe O Santísima! bombero. Oia, se viras o que lle vin eu ao bombero, que nunca lle vira. Ai, pero logo ten necesidade a miña Betty, unha criatura inocente, de andar pola rúa vendo os espectáculos. Mira, vamos a decir a cara da tua cara tan intrínseca, A tua Betty non é tan ingenua como ti pensas, A tua Betty anda no botellón. Ai, dígola, que veneno, que mala eres, que calumnia, como podes dicir iso dunha rapaciña inocente como a miña Betty, que é un anxiño do ceo. E xa o que ti pensas, vaite confesar, anda, vaite confesar. Estaba aí na porta, no botellón, en pelotas, e co pandorco ese do amigo. Estás moi confundida, víbora. A miña Betty non é desas, Ai, no, ver para creer, arráncate para arriba. Vale, ver con tus propios ojos. Vale, que la traba. Guau! Bora, que non ve! Descarado, Costolla! Tal cual, se soubese que é tan cómodo estar sin os pantalos caídos, xa os teria quitado hai un montón de tempo. Descarado, nene! Buah, sabes o que non mola nada? O que, Costolla? Que se intento beber da litrona, véseme a pirola. E a mí dame un montón de corte. Normal, Costolla. Eu tamén me tapo coa litrona, neno. Xa. Somos adolescentes e ainda estamos na típica idade onde nos avergoñamos do noso corpo, chora. Non, pero vir o botellón sin privar non mola. Non, descarou que non, Costolla. Non mola. Non mola, neno. Xa sei. Que che parece se pechamos os ollos e lle damos un grolo rápido? Perdiste riló, Costolla. Que? Non ves que ainda que peches os ollos se pasa algún puril ou algo así, te ven a pirola igual, neno. Descarado. Entón, que facemos? Deixamos de privar? Pero Costolla, eso nunca, neno. Porque iso nunca. Entón, que facemos? Costolla, Que? existe un invento antiquísimo que nos pode axudar, neno. Cal? As polliñas, chaval. Aí tes. Funcionan polo principio físico da chupción. Estás segura? Descarado, Costolla. Non sabes que por este invento Albert Einstein levou un premio Nobel? Que va?
Buah, Betty, eu flipo cas movidas que ti sabes, Costolla, chupa e disfruta. E Viboriña, a miña Betty metida no botellón. Ai, que eu quedei tamén tonta, miña filla, e por riba en palotas. Isto non é liberdade. Isto é libertinaxe, Vibor. Aí falaches. Sabes o que che digo? Que? Imos ir á igrexa a ver ao padre Casares, que é un curiña cañón. É seguro que nos dá un consello espiritual. Tío, que tes unha picardía. Ti queres ir ver a ver so padre Casares? Anda en pelotas tamén. Ai, muller, pero que eres unha enferma. Se é un sacerdote. É un sacerdote, pero tamén é un home, É un home, e digoche unha cousa, Está de moi bo ver. Ai, mamaiña, que mal da cabeza. Tira para adiante, tira para a igrexa. Non podemos ir así, burriña. Por que? Porque nos meten unha multa. Logo? Contame, filho. Mire, eu máis que confesar o que quería era un consello espiritual. En que te podo aconsellar? Mire, padre, eu, cando o goberno saca unha lei que vai contra a moral e contra a igrexa, que ten que facer unha boa católica como a min? Vaya, unha boa pregunta e de moita actualidade. A nosa xerarquía defende a desobediencia civil dos católicos cando a lei vai en contra das nosas crenzas. O aborto, a eutanasia, a materia de educación á cidadanía, a unión homosexual. Ai, non, mire, eu no aborto non lle ando. A eutanasia, non sei ningún que é. E depois, a esa de educación para a cidadanía. A miña Betty, que é a que anda na escola, non pisa esa clase. Bueno, nin esa nin ninguna das outras. Pois, descartado iso, non terás nada que ver co mal chamado matrimonio gay. Mire, nós contra vosos asoraliños non temos nada que decir, Porque esta anduvo con Mariquita do Ultramarinos e máis ninguén lle dixo nada, mas non se casou con ela, pudo. Sin embargo, casouse co idiota do camionero. Pero que está aí? É a miña amiga Víbora que me veu a acompañar. Pero onde se veu vir o confesionario en Comandita? Deus bendito. Estades espidas! Pois sí, é que o presidente Touriño sacou unha nova lei que di que... Os gobernantes nin caso. O César o que é do César e a Deus o que é de Deus. Nós lle facemos caso a usted en todo, señor padre Casares. Casta vemos ese canal que nos dixo usted que mirará. Eu o canal non o vexo, O canal teñolle que confesar que non o vexo porque eu son moi de galloso e moi de piñeiro. Eu sin a galega, é que verdade está moi enganchada. Non mesturedes. A igrexa non ten nada en contra de que vexades a galega. Pero de ir espidas pola rúa, iso é outra cousa. Sí. Mira, o pudor é un sentimento puramente humano que nos diferencia dos animais. O puque! A ver como vos lo explico. O principio dos tempos, alá no paraíso, antes do pecado original, Adán e Eva ian espir. Pero Eva, miña compañeira, outro día de felicidade aquí, no paraíso. Sí, xa ves, ala, outro día máis. Para que, periquita? Xa está a pesada da víbora esa molestando. Non lle fagas caso, muller. Non ves que é o único que quere chamar a atención? Pasa dese piroliñas. Ven para aquí, eu son todo rabo. Mira, non aturo máis, Vou dicir algo, como mínimo. Pois vai falar con ela. Pero non sesas tan duras, sabes que temos que respetar a todas as criaturas do Edén. Tranquilo, cariño, tú tranquilo. Que, nena? Animaste un kiki? Vas verte, Kiki. Ai, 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 ai. Para, ai, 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 ai. Eva, Deus creuna porque eu estaba aquí moi só no paraíso. E nunca yo podería agradecer demasiado. Porque, bueno, para mí foi unha bendición. Bueno, para mí e para o resto de criaturas do paraíso, Chiquitín! ¡Qué milagre! ¿Qué tal, hombre? ¿Cómo va todo? Pois nada, como a quen di aquí no paraíso. ¡Qué pavero! Aí atrás, home falando con esas serpentes linguadas. Deus, un anaco de pan. Fíxonos a súa imaxe e semellanza. Por eso nós tamén somos vos. E incapaces de facelo mal, Adán, mira que creo que imos ter que marchar do paraíso. Pero onde imos ir? Sí, fai as maletas e marchamos. As maletas? Por que maletas se nós non temos roupa? Pois co posto, pero temos que marchar. Que pedión. Xa te contaré, veña, arranca. Do cinematógrafo. Boas noites. Como non podía ser menos, hoxe, en Xoias do Cinematógrafo, un clásico do nudismo, Tarzán.
o insuperable Johnny Weissmuller. Hola, que tal, pibita? Chámome... demasiado campeón, verdade? Que hai, moza? Tómase unhas tazas aí no posto da comisión? Por favor, se parece aí un nacionalista ligou na festa do bloque. Ei, ti es Jane, non? É a primeira vez que ves por aquí. Se queres, imos darlle unha volta e vemos a xungla e as feras salvaxes. Sí, así mola, sí, sí. Veña, veña, veña. Aí está, aí está. Hola, Tarzán. Sí, Jane. Tarzán. Jane. Tarzán. Jane. Tarzán. Merda. Puta timidez. Pois eu digo unha cousa, meus amigos. Para min, o único Tarzán que había era o Johnny Vernon. Non sei. Eu non o vexo nada claro. A min este Bocasa non me gusta nada. Nada. Cala a boca, mamalón, cala a boca, que se meteu a que te poño do revés. Bocasa é un tipo legal, formal, un tipo bandera. Invitounos ao seu jacuzzi, que máis queredes? Di que sí, que tipo Alpó non ten psicología humana. De xenocida és dos millores, vai, dos máis refinados. Pero de psicología humana, cero patatero. E que, Hitler, non te metes no jacuzzi? Eu meterme aquí a Lohan, que ten boa pinta, pero sabes que me pasa a min? Eu son moi racista. Eu aquí o carallo chino non me metes a nada. Pero vos aí a confianza, que este Bocasa é un tipo estupendo. Vou dicir unha cousa, non se fiar, Eu tamén fiei moito do Rudolf Hess e levei un carallo como un can. Pois eu non o vexo nada claro, Sabedes lo que di a xente, A xente comenta auténticas barbaridades. Unhas animaladas. Non lle fagades caso, iso é toda invención da prensa. Aí falaches ti, moreninho. Que salado, Eres desta xente pola que paga a pena regrese todos os días, Eu creo que ainda lle falta un pouquichín, Que chispa ten. Eu non aguanto máis, sabedes lo que di a xente? O que comenta todo o mundo, que Bocasa come carne humana. Carne humana. Cala a boca, carne humana van vendo os que mucho meter. Carne humana vendo porco. Pol, Fosquiño, que é moi bueno. Pero tens que sacar deses contos da xente se non gobernar vida. Mira, eu son un gran xenocida, eso sí, e matei moita xente. Pero cuento non quero, É porque iba a facer eso, tendo tan boa cara como tengo. Vale, igual tenden razón, son eu un desconfiado. Perdón. Isto... Non quero máis. Isto vin en Montariz, Cárgalle aí, deno. Nuevo caso de canibalismo en Galicia. Caramba, gallego, es que en vez de progresar estáis cada día más atrasados. ¿Pero qué haces desnudo, hombre? A lei, mandou no presidente da Xunta. Gallego, pero que clase de gobierno tenéis en Galicia que os obliga a andar en pelotas? Amigo, o que nos merecemos. ¿Que os merecéis? Os voy a decir yo ahora lo que os merecéis. Joder, qué cosa más fea, pero cápate, coño. Non podo, jefe, que senón múltame por non cumprir a lei de andar en pelotas. ¿Cómo? Pero que la ley os obliga a andar en pelota como los aborígenes de la jungla. Bueno, pues mira, aprovechando que estamos sobrevolando el espacio de Galicia, yo también me voy a poner en pelota, como muestra de respeto por vuestras leyes autonómicas. Y vosotros dos también, venga. Sí, hombre. Joder, madrileño, ¿tú piensas que un vasco le enseña la picha a cualquiera o qué? Ahí va la hostia. Pero ¿quién quiere verte aquí en pelotas, Picholari? Si yo lo que quiero es verle el chiche a la Monse. Pero ya que estamos... Pero, Pachi. Ya que estamos, mejor nos tiramos, digo. Vamos. ¿Y qué te digo, gallego? La tradición esta de andar en pelota, esto, ¿desde cuándo existe? Jefe, esa tradición é antiquísima, dende os homes das tabernas, toda pola Edade Media, me parece. A Raíña Espina, un
Un dos episodios máis coñecidos da historia compostelana é o que refire a aquela revolta cidadá na que o pobo sublevado humillou a raíña Dona Urraca arrincándolle o traxe ata deixala completamente espida. Esta é a crónica verídica daquel terrible suceso. Que novidades traes, Froilán? Dijo arcebispo Celmírez escapou da cidade. Magua, quería botarme a cara ese gran para cantarle as 40. E dico o populazo capturou a raíña Dona Urraca. Logo a revolta saiu ben. É un momento glorioso para celebrar as fazañas desta xornada heroica. Como? Mira que traemos! Atópamela cando empezamos a ir da cidade. A raíña Dona Urraca. Que podemos con ela, loco? Pasámola a coitelo. Un pendrómala dunha corda. No. Imos facer algo que sempre quixen facer cunha raíña, pero que nunca me atrevín por temor a vinganza do arcebispo. Imos poñela en pelota. Que pasa? Xa se acabaron as vosas ansias de vinganza? Tío loco, está rematamos. Ben, imos ver entón como é unha raíña en pelotas. Arcebispo Celmírez. Nin se me acerca. Loco, isto non é o que parece. Gustaríame saber que pensa o Papa de Roma de todo isto. E aínda a día doxe, o Vaticano segue sen pronunciarse sobre o travestido, porque unha cousa é que non estea ben visto que os homosexuais collan os hábitos e outra moi diferente é que os sacerdotes se disfracen de muller. Ai, Lalelo! Bos días. Hoxe, en Ai Lalelo en Pelotas, imos coñecer unha muller extraordinaria. Chámase Manuela Moscoso. Bos días, Manuela. Ai, moi buenos días de Dios e la Virgen. Estou mirando que as ovellas non me salten por riba do pastor, que me poden facer moito daño. Ai, Jesús, verde que vas aquí. Cara, mire, si espida. Quen te mandou a ti poñer así? Pois a Xunta, que me mandou cumprir esta lei. Ai, Andar en mami. pelotas. Mira que che dou cocosacha entre corno e corno. Mira que che dou entre corno e corno. Pero, Manuela, non ve que eu non andaría espida se non obrigase o goberno? Ai, o goberno obriga a moitas cousas. Tamén obriga a ter os montes limpios, e a desbrozalos, e tamén a facer a concentración parcelaria, e máis eu non lle fago caso a ningún. Pois eu sempre fago o que me mandan. Así che vai, miña filla, así che vai. Ándate, sácateme de diante, canto maliño fai. Mira, voite para tua casa, non te as casas, sácateme, que me dá vergonza verte a ti. Vergüenza ajena sin todo por ti. Ai... E a xente nas casas que disfrutando do paisaje, verdad? Moi bonito. A ver se ve que veñedes a min tamén completamente así espida en pelotas. Que é unha muller de gente católica, apostólica e romana, Inda por vou decir outra cousa, Mandade a min aquí a Quintana, e máis o outro Touriño, que veñan eles poñerme a min. Con os meus respetos, Que veñan, que veñan. Boas noites, amigas e amigos. Non vou ser eu o que censure a beleza dun corpo espido. Mais, cando a zafiedade vai máis alá dos límites toleráveis, hai que tomar medidas. Vexo. Antía, é que non sei que pedirte en todo tan boa pinta. Sí, tía, sobre todo o camareiro. Ti fixes que como na fila. Sí, tía, está colgado por nós. E iso que hoxe non levamos roupa de marca. Permítome recomendarvos xa fora da carta o prato combinado baixo en calorías, que estou seguro que se adapta ás vosas preferencias. Sí, total, eu quero iso. Eu tamén. Moi ben. Para beber? É que ainda non o temos decidido. Moi ben, pois agardamos un pouco. Tedes que desculpar, pero que ainda non estou feito a esta nova lei. Obrigado. E cousa miña ou a ten inclinada? Non, tía, o que está inclinado é el, o outro é que está dereito. Lamentable. Ata a vindeira semana. Pero por desgracia, os galegos... Como que os obligan a andar en pelota? Digaba? Se vai reventar un globo. ¡Anda, marido piloto!
mira. ¡Guau! Vuelvo a empezar otra vez. ¡Ay! Desde la frente a la cabeza.